Mira, perdonade, por que viñeches hoxe a protestar aquí? Polos cartos que me roubou Caixa Nova. Sí? Sí. Rouboulle moito? Bastante. Sí? Bastante. E creen que o goberno galego ten a responsabilidade do que está pasando? A maioría da culpa. Conforme ten cartos para facer outras cousas, tamén ten para apoiarnos. E conforme tuveron cartos para pedir votos, que o que fixeron, a toda a plataforma de Borraxo tamén teñen que ter para defendernos agora. E seguirán protestando? E non, seguiremos protestando. E que non lle boten a culpa a Bruselas, que Bruselas non ten culpa ninguna, a culpa é deles. Mira, desculpade, me podes dicir por que vides hoxe a protestar aquí? Porque estamos estafados, meu rei. Nos roubaron os nosos cartos. Sí. E nos roubaron os nosos cartos e nos tratan como a ladróns a nós, cando os ladróns son eles. E a responsabilidade cree que entón é dos que gobernan? Perdona. A responsabilidade é que nos gobernan? Aquí a responsabilidade ahora teñen os políticos. Isto é que se o queren gobernar, a arreglar, é un problema político, e punto, como arreglan outros. Se non mira a banca aí, os miles de millóns de pesetas que están dando. E vamos a pagarnos. Respondemos che fácil. Antes das eleccións había 28 árbitros e traballaban casi 8 días. Agora non quedou nunha cuarta parte. E xa dixeron que se acabou, porque total, xa están aí. Mira, desculpade, me podes dicir por que vides a protestar? Mira, nos podes decir por que vides a protestar vos? Vimos por unhos despidos inxustos en Agader, nas comarcas de Galicia, despidos de personal local e reagrupación nas cidades de personal que estaba no rural. Ajá. E credes que o goberno é responsable do que está pasando? Por supuesto. Sí. E credes que estas manifestacións poden cambiar a súa postura? Esperanza é moi pouca, pero hai que intentar, hai que pelexar. Gracias. Mira, perdonade, me podes... Disculpa. Perdona, me podes decir por que viñeches a protestar hoxe? Home, porque quero cobrar e porque non estou de acordo que non fagan quita ninguna, queremos os nosos cartos completos e que eles teñen que solucionar, eles refieren ao que están aí dentro, son os únicos que nos poden solucionar isto e quixeron arreglalo todo co arbitraxe, pero eu non vexo nada disso, entón non queremos quitas, queremos os cartos a tanto pé e non imos a parar hasta que isto se arranque. A protestar hoxe? Sí. Non hai. E crees que eles son responsables? ¿Me puedes decir por qué viñeches hoxe a protestar? Vimos aquí a protestar pertiques do medio de comunicación de quen? Galicia Confidencial. A nosa protesta aquí vai dirixida ao presidente do goberno e ao grupo popular para que nos solucionen o noso problema, que eles son uns dos culpables e son a solución que lle teñen que dar a solución do noso problema. Vai dirixida ao presidente do Parlamento de Galicia e ao presidente do goberno, que é un dos responsables da nosa situación e é o que ten a solución ao noso problema. Nós non estamos contra nadie, sino que a nosa presencia aquí vai dirixida
ao señor presidente do goberno como responsable da nosa situación. A nosa situación non é que nós vivamos por encima das nosas posibilidades. A nosa culpa simplemente foi que somos aforradores. E a nosa lucha aquí e seguirá seguindo vai a que él é o que nos ten que dar a solución. Muchas gracias. Sí.